Até hai ben pouco, había unha materia de ensino chamada transversal. Isto é, para ser abordada a través das materias obrigatorias, titulada Educación para a Paz. Supoño que de sobreviver aos sustos das reformas educativas, vai ter axiña que acadar o título adaptivo de Educación para a Guerra e converterse en materia non só transversal, senón competencialmente obrigatoria, tanto para educandos como para educadores, e así mesmo para delimitar a xeito o que se debía entender por paz. Un referente a nivel cultural, a nivel humano, a nivel de compromiso político, do sermos muller, do sermos galegas, do estar no mundo e por suposto tamén unha gran creadora, unha artista total, unha muller absolutamente polifacética, un ser cunha sensibilidade exquisita, cunha elegancia tamén ética e estética que se transmite en todo o seu legado e en todo o seu ser. Ela era unha persoa fondamente intelectual, non no sentido pedante do termo, en absoluto, que nunca ela practicou o menor divismo nen distancia clasista absolutamente con ninguén, senón no sentido de unha obra e unha poesía en concreto e o resto de toda a súa produción fondamente reflexiva, racional, moi preocupada pola comunicación, pero por unha comunicación intelixente, non banal. E ao tempo, asemade, era unha muller extremadamente cordial. E subliño un aspecto dela fundamental, que é o seu gosto e a súa sempre actitude de escoitar para ávidamente aprender. Ela tiña un sentido moi diferente do cultismo. Non era un cultismo elitista por diñeiro, que chegas a unha élite en unha cultura porque hai diñeiro, non. É polo desexo de saber. Insistía moito na defensa do ensino público e na necesidade de que a educación como dereito fundamental e como deber imperativo dos poderes públicos tiña non só que socializar ou contribuir a socializar os infantes e adolescentes adecuadamente, senón tamén a combater, e aquí poderíamos falar de unha visión pioneira dela, ou case que visionaria, todo o ruído exterior existente. Reclamamos unha educación íntegra que críe non só traballadores, non só produtores dunha engranaxe económica, senón individuos, seres humanos que teñen neste país, ademais, a característica de ser galegos e teñen dereito a seguir sendo. Era unha profesora que entusiasmaba coa literatura, entusiasmaba coa lingua, pero sobre todo entusiasmaba con algo que foi moi importante naquela época, que era a rebeldía. Tiñamos que contaxiar a rebeldía. Había que ser rebeldes. Non se podía admitir naquela época que o que che daban e o que che dicían na aula valía. Había que cuestionar, había que aprender a cuestionar. Foi un momento maravilloso do ensino, porque era un momento en que tiñamos moita enerxía, había moitas cousas por facer e había unha conexión entre o profesorado, por exemplo, de lingua e literatura galega, pero non só, tamén había compañeros e compañeras de historia, lembro que estaban moi comprometidos co que era o país. Era un momento en que se dicía que os profesores de galego, as profesores de galego, tiñamos que ser axentes de dinamización lingüística. Era un momento en que se empregaba moito esa palabra. Luísa Villalta estivo na primeira fila desta loita que se alongou durante moitos anos. Foi unha interviniente nada protocolar, senón moito activa na Asociación de Escritores en Lingua Galega,
colaborou sempre, para alén de pertencer nunha etapa á súa directiva, foi militante, hai que subliñalo neste mesmo ronchel, do Bloque Nacionalista Galego, en concreto a súa ficha de afiliación leva a data do 4 de febreiro de 1992, é altamente curioso e significativo. Na ficha figuran os dados habituais, en fin, da domicilio, etc. E tamén profesión, que aparece nesta epígrafe escritora. A literatura sempre é unha actividade política, porque sempre é comunicación. E como sempre é comunicación, tende, quere, desexa conmover. E todo que conmove transforma. Para empezar, transforma íntimamente, que é a única maneira de transformar despois a dimensión colectiva e, por tanto, a sociedade. Nos na Asociación Cultural Alexandre Bóveda había naquel momento a Comisión da Muller, no, que formaba parte da Marcha Mundial das Mulleres, e ela participou en palestras que se organizaron, no? Por exemplo, falando de muller e de arte, o certo, ela sempre está ali. Por lo tanto, estes poemas son poemas que oferecen unha dimensión particular, existencial, humana, colectiva, social, desa armonía a que tendemos coas actividades políticas. Luisa Villalta é unha persoa que foi absolutamente activa neste campo político, neste campo de loita nacional, de combate realmente patriótico. Un poema que ela dedica expresamente á memoria de Alexandre Bóveda, expresa-o. É un poema xa moi reproducido, que eu teño a fortuna de posuir, que me obsequiou xusto 4 semanas antes de falecer. Materia de Alexandre Bóveda. Non somos felices no triunfo imperdoável, que nen eles mesmos son capaces de esquecer, porque a terra brandamente lle renxe baixo os pés e florece coa canción sutil da vida. Ese poema que eu creo que recolle todo o que esta irmandade, o que somos, non? E nós o que somos é materia de Alexandre Bóveda. Somos tinta, sangue de tinta de Rosalía de Castro, camiñantes como os do Seminario de Estudos Galegos. Ela transmitiu iso e foi un dos seus, eu creo que é o testamento poético de Luisa Villalta para as novas xeracións. A manifestación central convocada polos sindicatos como colofón á xornada de folga en protesta pola guerra en Irak comezou en Madrid pouco despois das 7 da tarde na céntrica Rúa de Alcalá. O mesmo espírito moveu as distintas manifestacións que se celebraron a partir das 8 da tarde no resto de España e tamén en Galicia. De feito, moitas destas protestas continúan a celebrarse agora mesmo en máis dunha dúcia de vilas e cidades da nosa comunidade autónoma. Necesita comprender a dor da guerra. Por exemplo, traballa moito no seu momento sobre a Segunda Guerra de Irak, a inicios do 2000. Necesita comprender a opacidade e o cinismo das institucións internacionais. Palestina. É un tema no que Luisa sempre está. Ten un dos seus últimos actos foi a participación ou a presentación nun volume colectivo de ofrenda a Palestina. Hai outro tema, obviamente, na que ela participa e que tamén podemos ter a actualidade, que é a destrucción medioambiental. É unha participación en Nunca Máis, a nivel activo. Ela vai para a rúa co corpo, vai ás manifestacións, vai aos foros de debate, fai os poemas incidentais. Ele está aí. Sí, gracias Galicia, porque traemos aquí unha nova denominación de orixe, 100% dignidade. Convocados aquí dunha maneira... Non houbo focos que apagasen a luz constante do corpo, entregado ao naufraxio permanentemente adiado, día tras día, ano tras ano, en que as ondas lle traían o diario recambio da morte, como quen lle deixa o pan e algún que outro alimento, até que o corpo e o veneno derramado, polo vaso roto da ambición civilizada, fixeron causa común para vestirlle de negro a alma. A última vez que me encontro con Luisa é nun recital
a finais de febreiro de 2004, no Araguanei, aquí en Compostela, a prol de Palestina. Estamos falando de 20 anos. A derradeira imaxe de Luisa, que foi pouco tempo antes da súa morte, na presentación da segunda edición de Intifada, a ofrenda dos poetas galegos a Palestina. Bueno, Luisa estaría espantada, claro, horrorizada agora mesmo. Estaba preparando facer o camiño con Acción contra a Fame xunto con outros escritores. Contame que está collendo un pouco de forza, así, facendo entrenamentos para ir collendo así, bueno, pues un pouco de eso, de forza física, non? E logo comprando camisetas as dúas para as nosas respectivas parellas. Camisetas de Palestina Vive. A última lembranza que teño dela é pois nunha cea do bloque aquí na Coruña, non? Eu chamo a Luisa o Venres 4 para dicirlle, mira Luisa, mañán inauguramos, queremos pois entregarte unha escultura para agradecerte que, bueno, pois a conferencia do ano pasado, que as compañeiras quedaron contigo entusiasmadas e moi agradecidas, sí. Luisa, por suposto, agradece moitísimo, mas dime que non vai a ser posible, porque o día seguinte, sábado 5 de marzo, hai unha asamblea xeral da Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega aquí, no Museo do Pobo Galego, e que ela quere estar, que ela ten que estar. Para ela é un compromiso ineludível vir á reunión cos seus compañeiros e compañeiras que desgraciadamente agardaron por ela, mais ela non deu chegado a esa reunión porque nesa noite ela falece. A normal e corrente celebración da Asamblea Xeral de Socios ven de verse violentamente, bruscamente truncada pola fatal nova da morte de Luisa Villalta. Fondamente consternados por esta noticia que nos impide levar adiante esta asamblea como cabería esperar, o noso presidente, Euloxio Ruibal, vai proceder a ler un comunicado. Poema da cidade alta. Como se xa nunca tivesen existido. Recordo como alguén con esa tranquilidade, con esa armonía que che dá ter escollido o teu lugar, non? Ter decidido como te relacionas co mundo, ter asumido aquilo que consideras que te expresa en todos os niveis, e alguén que non deixaba de explorar o mal. Por qué? Pero sempre buscando esa saída a dignidade día a día merecida. Estaba chea de proxectos, estaba namorada da vida. Luisa estaba plena. Nun momento, porque ademais era tan nova, non? Agora penso, digo, que tiña 46 anos, e que... Toda unha figura poliédrica moi a imitar, e o digo no sentido profundo do termo. Quer dicir, cando podas pensar que as cousas esvaecen, vas a ver a súa escrita e notas esa dor, pero esa dor como algo que sabes que, sobre todo as mulleres, fomos instruídas na dor e no silencio. Entón partimos de aí. Eu creo que o impactadas, non, que quedamos pola súa morte fixo tamén que volvéramos a vista a esa obra que, bueno, que xa léramos, pero que a veces léramos depresa, ou léramos no momento en que sale cada unha das obras, pero que logo volvemos a ela para descubrir esa escritora espléndida. Na Sega hai anos, e vamos polo 10º ano,
que conmemoramos o Día das Galegas nas letras. Foi unha resposta un pouco a esta falta de presencia de autoras no Día das Letras Galegas. No momento en que nos comezamos a celebralo, só 3 mulleres en 50 e pico de anos pois fixeran parte das persoas homenaxeadas, non? E nos parecía evidentemente insultante a cifra. Entón decidimos crearnos o noso día, que era o Día das Galegas, que é o 15 de agosto, para demostrar que existen autoras dignas de ser celebradas. Nos temos non temos normas nese sentido, é dicir, nos, por exemplo, podemos celebrar autoras vivas, que no Día das Letras Galegas non é así. Entón, nos vamos combinando. E é certo que no ano 2022 decidimos que Villalta era a Nosa Señora das Letras. Eu pertenzo a SEGA, entón de repente esa proposta de homenaxeala como Señora das Letras abriu un camiño, non coñecía a Luisa, e iso xa foi como unha chispa de interese, non? E agora, como compañía, nos a Feroz estamos descubrindo quen era, o sea, estamos investigando sobre quen era Villalta, non só a Villalta autora, a Villalta escritora, que nos fascina, e por eso estamos enganchadas no Papagaio, sino a Villalta persoa nesa altura de escribir o Papagaio, non? Todas as obras dela, non? Teñen eso moito de orgullo do propio, pero tamén de denuncia, sexa a poesía, sexa o teatro. Pensemos, por exemplo, a súa obra xa póstuma, Papagaio, non? Donde ela fai os poemas para esas fotografías de Maribel Longueira, que era tamén contar esa cidade dura, triste, esa cidade, do papagaio, da prostitución, polo tanto, das mulleres pobres que teñen que prostituirse, dese espazo tamén moi céntrico na cidade, e como logo se expulsan cando ali o que se quere, é construir edificios de luxo. Polo tanto, ese compromiso está moi presente en toda a súa obra. Para min Papagaio é o libro máis brutal de Luisa Villalta. Claro, eu, por exemplo, non coñecín o Papagaio como ela o coñeceu, non? E como coñeceu Maribel Longueira. Eu coñecín a través das súas fotos, porque ademais visitei o barrio, a zona e os restos que quedan do barrio unha vez que leen o libro. É dicir, eu cheguei a ese espazo a través do libro delas, non? E das fotografías de Maribel Longueira, e fun buscando os espazos. Eu guiábame polas fotos e iba intentando ver que restos ficaban no barrio e que restos non fican, non? E, nos no Día das Galegas, pudemos facer un tendal, non, coas fotografías de Maribel Longueira, deranos permiso para iso. Pero claro, esas fotografías vímolas tamén despois de dar o paseo e recorrer o barrio do Papagaio. O xogo que fai no poemario Luisa Villalta, no que pon en relación e en paralelo, non, a explotación das mulleres e a especulación urbanística e a especulación dos corpos, ese paralelo, claro, quedaba moi visible, non? O ter coñecido, o recorrer o espazo e recorrer as fotos tamén. Eu creo que é unha tarefa moi interesante a facer. No ano 2017 poñemos 2 vinilos no Papagaio, que con 2 poemas dela, un de En Concreto e outro do Papagaio. 7 anos despois, ali siguen os vinilos intactos nun lugar público que aínda se poden ver ali en 2 fiestras que hai ali no Papagaio. Os roteiros imaginarios naceron tamén na celebración das Galegas nas Letras. Había 2 ideas detrás dos roteiros imaginarios das autoras. Unha era cuestionar un pouco esa visión biográfica da autoría, que coas mulleres é aínda máis, é moi agresiva moitas veces, querer lelas só en modo biografía, e é un roteiro que, excusándose nunha suposta vida de Luisa Villalta, recorre o centro da Coruña, partindo da Praza da Fariña, pasa polo Papagaio, claro, pola Praza María Pita, polo mercado, por lugares nos que despois vamos colocando trechos da súa obra literaria, lémola,
sacamos así conclusións propias sobre que puido ter sido a vida desa autora, non? Agora mesmo é como unha inspiración constante, porque a través dela, tamén un pouco egoístamente, pero é redescubrir moitas cousas, non? O sea, unha poesía descoñecida para min, a cidade da Coruña, o seu compromiso político, bueno, todas esas conexións que ela fai e como, bueno, que a través tamén das súas amigas, non? De xente que a coñeceu a nivel persoal, pois estamos, bueno, inspirándonos moito para as nosas vidas e o noso traballo.